O meu, o Guitar Hero, pedirlle a meu pai unha guitarra por Reyes, non me regalaron, e insistir hasta que me regalaran. Despois xa conocí a eles, xa... Eu pedi unha guitarra e só me compraban se iba a clases de música. Entón tuve que ir a clases de música. Eu tiña a guitarra na casa porque meu pai compraron unha guitarra e nunca quixo aprender a tocala e nunca se esforzou o suficiente, entón estuve en esa suerte que tiña na casa e meu tío tocaba tamén, entón tiña aí enchufe e apuntarme a clases de guitarra bastante pronto. Eu, o cura da miña parroquia, ofrecía clase, pagaba clases de guitarra si lle ibas tocar o coro da iglesia. Empecé tocando o coro na iglesia e así foi. Recordo que me dicían meus tíos, e mira que tocas mal, tío. É que eu, a verdade, eu estou pensando... E agora din, e onde chegaste? Non daba un peso por ti. Eu falando do tema, agora estou pensando que a mellor desde os primeiros festivales de fin de curso da escola de música non estaba tan cagado, Sí, guau. Oxe, tío. Claro, tienes que tocar o canon de Pachelbel, que era un concurso de escuelas, tío. Ni má fatal o concurso de escuelas. Eu era dos que non tiña puta idea, pero pensaba que sí. Entón iba hasta a muerte como... Foi unha estrella do rock desde minuto 1. Temos vídeos subidos de feito a YouTube e cando os volvemos a ver despois de moitísimo tempo cambiou moita a perspectiva que teníamos. Fake it till you make it, que se di, non? Eu xa sabía que me iba a ir ben porque eu xa lle cantaba a Dios. Entón, xa que máis, sabes? Claro, xa sabía que o día de hoxe iba a chegar. E tedes lembranza dos vosos primeiros concertos? Eu sí. Sí. Eu ca memoria que teño non se me olvida nada. Como eran? O primeiro concerto, eu recordome como o primeiro concerto da miña vida, toquei 2 concertos porque estaban 2 grupos no mesmo día. Un sesión vermú, debaixo dun andamio, por eso sempre recomendo a xente que tiña que tocar debaixo dun andamio porque iso faiche cura de humildad. E despois pola tarde co grupo que tíamos Matías e eu, ese que che está dicindo que queríamos as estrellas do rock. E ese concerto está grabado. Eu creo que me acordo porque están grabados, se non, non. Eu non me acordo o primeiro contigo, tío. O primeiro contigo foi nas Aguieiras. Pero xa escenario grande. Sí, éramos Eu non escenario toquei, grande. Eu non toquei no andamio, eu toquei xa no palco. Eu toquei sí. debaixo do andamio. Sí, comigo, porque ese día dixes, deixo o fui grupo. suplente de Ese día Matías. dixestes, deixo este grupo. Deixas o grupo. Era suplente de Matías no grupo? Non fui suplente. Fue un recambio de Matías. Sí, claro. Fue un recambio. Cando Matías se foi do primeiro grupo, que éramos 3 chicas, eu e Matías, Matías dixo, eu deixo isto. E eu dixen, eu vin a Xama tocar o canon de Pachelbel. Enamoroume. E dixen, pa dentro. Como se chamaba? Matías non toca. Como se chamaba o grupo? O primeiro de chavalas era Aquilea. E o que tiñamos con Mati foi Blasfemia FM, como máis éramos? Paquetazo, claro. Baquetazo foi oficial, Eu fui o pero nombre que hubo trascendiu a moitos. nivel histórico, fui Paquetazo. Tuvemos Millo, Fucking in the Millo, cambiamos a Millo. Despois fomos Fission Boys. Fission Boys. Que? E ti, Di que... Contei aí. Os meus grupos, porque despois de ir á misa quedábamos... Mi má vou parecer sempre... No, en plan, no pueblo todos íbamos a misa, sabes? No, era como iba a fútbol, iba a misa. Un acto social, En plan, como a miña familia non é ultracatólica ni nada. Nada, tíos, grupiños así, gustábamos moitos Guns N' Roses e tal. Ao principio tocábamos nos bares de Muros, sin amplificadores nin nada, porque non tiñamos. E despois xa... Pero di os nombres dos grupos. Reacción. Pero era re-acción. Sí. Aí cos meus colegas, tal... Cantaba él, Sí, eu era cantante. Cantabas Cantaba ti? e tocaba guitarra. Era E fronda. despois, chámabannos de por fora, e así, sí, antes de que existira o Son do Camiño. No Ágora, unha vez tocaba, porque chamábanos de institutos para xuntarse de institutos e íbamos a veces ali, fun ao centro Ágora, que anos despois fun gravar a Pedro Sánchez ca radio. Pero eran institutos católicos. E en que momento confluíron ou confluístes vos, vamos? Foi despois de todas esas bandas. Aí sí que hubo unha reacción. Eu creo que tuvemos que perder a esperanza e flipadeses a todo de bandas para poder facer de rap. No, porque estábamos nós... todos en paro. Pero no, porque no, eu e ti despois seguimos con Fission Boys. Pero foi despois de deixar Fission Boys, de que Sí, se nos aí. abandonaran os outros dous, de quedar sin grupo. É que fui a edad esa de mocear, tal, Das mozas. e deixar a música de lado. Hockey, fútbol, esas cousas, e ao final
E un día, cando xa empezamos ao drinking... Claro, facíanos falta un grupo. Sí.